No momento no que chegan no ano 45, Gayoso e Seoane danlle un impulso moi importante ao desenvolvemento do partido en Galicia e tamén a guerrilla comunista, non? Crearon moitos quebradeiros de cabeza ao réximen hasta o punto de que cando o réximen os buscaba fundamentalmente no monte, non podía imaginar que estuveran en plena Coruña, non? Tiñan unha cita e se presentan na plaza de Lugo en Coruña. Rueda se achega a el e chama polo seu nombre, Julián, que é o nome de guerra de Seoane, lle pon a man no ombro e dice: "Que tal, Julián?" E ese é o sinal para que a policía armada o deteña, non? Foron unhas torturas brutais ás que estaban acostumbrados prácticamente todos as persoas que combatían na loita clandestina, pero no caso destes máximos dirixentes eles pensaban que iban a caer moitos máis e ao final caeron 11 nada máis, non? E o cual para o réximen, sobre todo para a Guardia Civil, pois era como un pequeno fracaso, un éxito coller ao xefe da guerrilla e ao xefe do Partido Comunista en Galicia, pero sin embargo un fracaso porque non produxo unha caída cualitativamente sí, pero cuantitativamente pensaban que iba a ser maior. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.